Este levou ainda ben tempo. Isto botou aí 2 horas. Tú mira esta chapa. E aquí na punta moves un pouco, pero do resto ya isto corta que feita. Yes. Non é para menos, Non é para menos que ese espanto porque o coche deixoulle totalmente reventado a Fidel, este veciño de Bóveda. Xa vedes que por todas partes, as aletas, a defensa, polo capó, absolutamente por todas partes. E os veciños dali de Bóveda, tanto Fidel como os seus veciños non teñen dúbidas. Din que dende hai unhas semanas hai un oso pola zona, sobre todo a partir dos incendios, e que poido ser o responsable. Din que, Rocío, outro animal sería totalmente imposible que reventara así o seu Golf de 15 anos. Pero a verdade é que tamén resulta estrano, non? Porque, bueno, os osos non abundan en Galicia, a verdade é que os estragos que lle fixeron no seu coche, pois, bueno, dannos dende logo que pensar. Nos hoxe quixemos ir aos datos, e Yaiza, cales son precisamente esas últimas cifras do número de osos que temos na nosa comunidade? Pois mira, o último censo que temos é do ano pasado, do 2024, e temos que dar conta de 11 osos pardos machos. É dicir, son xa empadronados, podemos dicir, porque é poboación estable durante todo o ano. Poden parecer pouquiños, son só 11, pero é que a finais do século pasado, nos anos 80 e 90, a piques estiveron de extinguirse. Como digo, unha especie que continúa en perigo de extinción, son só 11 osos os que temos rexistrados na nosa comunidade, e para velos hai que ter un chisquiño de sorte. Así que, se tedes esa sorte e queredes ter máis posibilidades de velo, a zona dos Ancares e dos Montes do Coural, que por ali pode ser un chisco máis fácil avistalos. Bueno, pois Fidel é de Bóveda, é veciño de Bóveda, e el pois ten claro que foi un oso o que lle estragou por completo o seu coche. Di que xa sabe que non é zona de osos, pero bueno, que a súa teoría é que precisamente debido aos incendios, pois pudo baixar algún oso e que acabou na súa nave. El di que non o viu, pero unha veciña asegura que durante toda a noite estiveron ladrando e moito os cans, co cal Fidel considera que foi un oso que lle estragou o seu coche. E vai a estragos lle fixo, porque rilloulle pois toda a carrocería, rabuñoulle por completo toda a chapa e despois deixoulle o cheo de lama e ata de sangue. Di Fidel que el nunca tal cousa viu. Pero isto é surrealista. Vin o coche todo estropeado e eu que vexo. Eso foi ca boca e fixolle así. Tomou unha co coche que buscaba. Aquí hai mazás, vale. E o oso non colleu mazás. O oso non colleu. Pois non hai outra cousa, únicamente que viñera buscar unhas cebolas. O levou. Tampouco levou. Alégrome que o tomases con humor, Tuvo que ser dos enciendos que baixaron para baixo e do Courela por aí. Dixeronche algo de seguro? No, de momento nada, que non falei con ele. Tes que dar parte, non? Teño que dar parte. Valles dar a risa, vamos. Hai moitos osos aquí nesta parte de Bóveda. Nunca se viu ningún, nin eu vin tampouco. El fixo daño e marchou. Porque un veciño non foi, non? No, todo non hai veciño que faga eso. Crees que poido ser un oso ou non? Eu creo que sí, por a forma de desfacelo, porque iso non o desfai unha persona, nin o desfai un jabalí, nin nada. O sea, é un animal que ten moita forza e, bueno, eu penso que veñen desorientados por culpa do lume. Salen a desbandada buscando un hábitat. Notastes algunha pegada do animal? Fora ou... Sí, había das patas de ainda se ve? Andar. Sí. Onde están as pegadas? Hoy estaba no camiño lá, fomos a ver. Veu por ese camiño. Pasou por aí, veu por aí. Ahora, por onde marchou, non sei, vimos de que pasara. Pero non vimos outra cousa. Eu dormí ao lado, e sentindo unha vez, parece con ruido, pero como nunca había nada sen nada, pero volvín a dormir e se acaba. Compañeiros, aquí hai un can. Algo tería que ladrar. Viñamos polo tema do oso que lle entrou aí o veciño. Ti non escuitaches nada esa noite? Toda a noite os can ladrando. Toda a noite os can ladrando? Sí. E que os cans, como se chama o can? Este chamase Draco. Draco tería que sentir algo e ladrar. Sí, pero este dorme dentro, que é noviño. Este dorme dentro, pero sí. Os outros cans sentiron. Sí, e este tamén. Cans sí que o sentiron. Sí. Tiveron os da xunta. Sí. Levan as contraseñas que viron de pelos e cousas desas, dixeron que eles que lles resultaba ser un oso.